O alcalde de Ribeira tamén falou da nova lonxa, cuxa entrada en funcionamento está cada vez máis preto. Informou de que os exportadores xa recibiron as chaves dos seus locais e que antes de acabar o mes se procederá ao traslado do Pantalán. O alcalde de Ribeira deu conta durante esta comparecencia da situación da nova lonxa de Ribeira. Manuel Ruiz afirmou que precisamente onte os novos xestores recibían as chaves do edificio. Cada vez está máis preto a apertura desta infraestrutura. A maior parte dos exportadores xa dispoñen do seu local neste edificio. Agárdase que este mes se dé traslado do Pantalán para facilitar as descargas e no mes de febreiro se coñezan os prazos de entrada en funcionamento. A actividade comezará de maneira paulatina. Concretamente, pois, era a operación llave en mano, porque xa gran parte dos exportadores xa todos teñen o seu local en esa nova lonxa. Vamos, os locales queda por determinar en este caso un local e a previsible pois traballo de os xestores para facer 3 locales máis, é dicir, que poderán aumentarse en 4 os locales que hai. E polo que eu teño entendido hai 5 solicitudes, co cual o 100% vai a estar garantizado unha vez máis no que é eses locales, que tamén este mesmo mes que entra van a procederse ao que é o traslado do Pantalán, que a previsión é que antes de acabar o mes se nos pudera xa dar o que son os plazos, digamos, máis certeros de entrada en funcionamento do que é a lonxa ou dos servicios en concreto que vai a ir prestando. Sabemos que eso vai a ser paulatino hasta que entrado ben o ano pois xa este funcionando ao 100%, pero a previsión sigue sendo que en torno de finales do mes de febreiro, marzo, que este xa dando o servicio, posto que, digamos, as cuestións que eran perentorias para que se pudera abrir foron todas pouco a pouco solucionándose. Nestes días a Xunta está co procedemento de licitación das básculas e poucos son os flecos que quedan pendentes.